Estamos aquí para presentar un proxecto piloto que pon en marcha o Concello de Carballo en colaboración coas entidades sociais, que se chama Cada chamada conta, cada persoa importa. Trátase dun proxecto de servicio de teleasistencia, no que colaboran moi amablemente o alumnado, as alumnas do curso de teleasistencia. Temos aquí representada pola profesora, por Elena. Do que se trata neste proxecto é dar tamén unha aposta en valor práctica deste curso, ofrecendo ademais un servicio moi demandado polas propias entidades. Ademais neste tempo de verán, que hai tempo de lecer, de vacacións, que moitas entidades pechan, teñen persoal máis ou mínimo, pois ter un grupo de persoas que os poden atender, eses usuarios e usuarias, que poden estar pendentes deles, que saber se teñen alguna necesidade, e ademais que se sintan, supoño que arroupados e arroupadas nesta época de lecer, non? É un programa que, como digo, está para poner en valor o alumnado do curso de teleasistencia que se está a impartir no FON, que vai a servir como prácticas, no que colaboran, como decía, as entidades, a FABER, a PEN e a FABER, no que se lle vai a facer ese seguimento aos usuarios e usuarias que están principalmente nos seus fogares, que lle sirva tamén para, coñecer un pouco os servicios sociais que ofrecen. Queremos, ademais, achegar este servicio de teleasistencia á veciñanza, saber que existe, que poden facer uso del, principalmente os usuarios que van a recibir información, resolución de dúbidas, e ter tamén un pouco ese acompañamento durante este mes, non? Ben, pois, como ben dixo Iván, este proxecto piloto vai ser atendido polas nosas alumnas deste certificado de profesionalidade de xestión de chamadas de teleasistencia, en colaboración con estas entidades sociais que xa mencionou. O obxectivo principal é achegar de alguna maneira este servizo a todos os nosos veciños. Como ben dixo Iván, non solamente vamos a proporcionar información mediante esas chamadas saíntes e entrantes, senón que tamén vamos a estar aí para resolver dúbidas con respecto a este servizo, esas dúbidas que se presenten. Tamén vamos a poder realizar un acompañamento emocional no caso de que se presenten crisis de soidade. Vamos tamén poder mobilizar recursos no caso de que fose necesario, se estamos frente a emerxencias sociais ou emerxencias sanitarias. Está principalmente dirixido non somente aos veciños, senón tamén máis concretamente a persoas maiores que se sinten soas ou que non están soas pero que pasan moito tempo soas nos seus fogares, que teñan patoloxías crónicas, a mulleres vítimas de violencia de xénero, tamén as persoas con diversidade funcional e tamén, non podemos olvidar, aos familiares e ás cuidadoras e cuidadores destes usuarios que forman parte deste colectivo. É un servizo, unha campaña, un proxecto que vai estar activo dende o 18 de agosto ata o 12 de setembro, en horario ininterrumpido dende as 10 da mañán hasta as 6 da tarde. Habrá 5 liñas telefónicas activas. Primeiro agradecer as entidades. Primeiro desculpar a API, que hoxe non pode estar aquí, pero cando tivemos as primeiras xuntanzas e as primeiras tomas de contacto coas entidades sociales e o Concello, todos coincidimos na necesidade de poñer en marcha este proxecto piloto. Como ben decía Iván, durante este mes de agosto, as FABER concretamente está pechado e moitas das familias, xa non só os usuarios e as usuarias, teñen unha rede de apoio con persoas moitas veces maiores que tamén serían un nicho importante para usar este servicio. Consideramos que realmente moitas veces esa sensación de sentirte só durante este tempo, que hai menos actividades porque durante o ano
sempre temos unhas dinámicas e unhas pautas máis establecidas, pois que si curso de memoria, que si gimnasia para maiores, que si actividades, pero neste tempo que todo se para e demais, pois para que esas persoas non se sintan tan soas e se sintan un pouco máis acompañadas. E dende logo, Carballo temos moitas cousas polas que presumir, e unha delas son as entidades, nas que cada vez que hai unha toma de contacto, o entendemento é fantástico, a colaboración é maravillosa, e entón, como todas as entidades, xunto co Concello, que queremos é mellorar o benestar da veciñanza, creo que todos collidos da man imos conseguir que este proxecto de teleasistencia cumpra as funcións polas que foi creado e para as que foi pensado, e non só pensar que se vai a facer uso por parte das persoas usuarias das entidades, e invitamos a toda a veciñanza que teña algún tipo de necesidade, dúbida e demais, que se poña en contacto con eses 5 teléfonos que van a estar activos para intentar solventar calquer dúbida que teña e tenderlle unha man para que non se sinta tan soa, se sinta máis acompañada e sinta que todas as súas dúbidas poden ser resoltas. Despois darlle as gracias ao Concello por contar con a nosa entidade. Eu creo que é un dos servicios importantes. Sei que ten que empezar por un proxecto piloto, pero o servicio de teleasistencia vai non só para os nosos usuarios, as nosas familias. Comentaban na primeira xuntanza que tiñamos co Concello da importancia. Ainda que nós teñamos unha rede de apoio en agosto, é insuficiente, e poder contar que alguén que te vai a chamar para preocuparse por ti, pois, bueno, creo que xa é o primeiro paso importante. Nos, ao contrario, felicitar o Concello por este proxecto de formación e para diante, porque creo que é un proxecto que vai a ter moita necesidade, moitas persoas van a necesitalo, e ojalá sea de futuro, que non deixe de ser proxecto piloto e teña unha continuidade. Os servicios sociales que temos, si colaboramos todos, eu creo que podemos ofertar un mellor servicio non só ás entidades, senón a todas as persoas que non estén nas entidades. Eu creo que esta colaboración é fundamental e as entidades temos que estar dispostas a esta colaboración se queremos presumir que atendemos as persoas con unha certa dignidade. A Faber, como decía Rory, pois, dar as gracias ao Concello por contar con nós, sabes que tanto as entidades sociales como os Concello levamos unha amistade entre nós, e, bueno, pois, para isto, a xente maior, os usuarios que están ali na Faber, pois, para isto vai a ser importantísimo, porque vai ter unha persona que pode levantar o teléfono e falar con alguén, pois é moi gratificante. A colaboración entre os sectores da sociedade é fundamental, non? Aquí temos, por un lado, a área de servicios sociales, por outro lado, a área de formación do Concello de Carballo, ao mesmo tempo os axentes sociais, as entidades, desde aquí trasladar os parabéns e o agradecemento por esa colaboración, non? E tamén, por suposto, todo o alumnado do curso de formación e desexar que isto que se presenta como innovación e proxecto piloto se consolide no tempo, como ti ben decías, non? Que é unha área e unha necesidade que se irá, digamos, materializando, non? A ver como resulta. Nada, desexar, como decía Maica, que a xente coñeza este servicio e, bueno, nada, felicitar, digo, parabenizar a todo o mundo polo propio proxecto.